En total son 35 as prazas que se ofertan para os 4 obradoiros de emprego que o Concello de Vilagarcía pretende poñer en marcha a partir de setembro. Os 2 módulos destinados a maiores de idade son os de carpintaría e fontanería, con 20 prazas, e os 2 obradoiros pensados para menores de 30 anos en paro, incluídos no programa Labor Xoven, formarán a 15 mozos como socorristas e monitores deportivos. A experiencia nestes meses como o Goberno municipal non solamente pasa en Vilagarcía, senón en todos os concellos, é a falta de socorristas. Pois nada que creemos que poida ter máis saída para os xóvenes que esa titulación de socorrista. O delegado territorial da Xunta destacou a inversión realizada, uns 420.000 euros da entidade autonómica e algo máis de 50.000 por parte do Concello entre os 4 obradoiros debido á importancia de inserir a esta mocidade no mundo laboral. Daremos alrededor de 500.000 euros entre o que vai a invertir o Concello e a propia Xunta de Galicia, non? Ainda que son cursos de formación, como ben dicía o alcalde, tamén hai que destacar que desde o primeiro día pois están cobrando o salario mínimo interprofesional, que son 707.000 euros, por lo tanto tamén é moi importante para eles formarse e a vez pois tamén tendo un propio salario e tamén van a deixar pois esos traballos todos para disfrutar todos os vilagarciáns de acordo co proxecto presentado polo Concello de Vilagarcía, non? Coresto Ouriz destacou tamén no acto o dinamismo dunha comarca como o Salnés neste aspecto. Tamén a propia comarca, este ano, igual que o ano anterior, por volve a ter tamén 6 obradoiros, 2 en Vilagarcía, 2 da Mancomunidade, un en Vilanova e outro en Cambados, que tamén superamos 1.600.000 euros de inversión por parte da Xunta de Galicia, onde alrededor de 150 persoas se van a estar formando tamén e traballando nesta comarca. Iso quere dicir que é unha das comarcas máis dinámicas. No total da provincia de Pontevedra formaránse unhas 450 persoas en 23 obradoiros de emprego. Está previsto que estes novos obradoiros de Vilagarcía comecen a impartirse a partir do 15 de setembro.